A Mancomunidade de Osalnés está de estrea. Este xoves, o presidente e o xerente da entidade recibiron a numerosos rostros políticos e sociais da contorna para presentar en sociedade as que dende hoxe son as súas novas oficinas en Expo Salnés, que ocupan 3 plantas. Pois o edificio distribúyese basicamente en 2 plantas de traballo. Na primeira planta temos o despacho do xerente, temos Secretaría de Intervención e temos outro despacho máis que é onde está o asente de desenvolvemento local. Despois hai un pequeno arquivo. E o que é a segunda planta, antes só había unha sala de xuntas, distribuíuse en varios despachos. Temos o despacho do presidente con unha sala de xuntas onde se reúnen os novalcaldes. Despois hai 2 postos de traballo para turismo e temos un despacho tamén con outros 2 postos de traballo para o que sería o servicio de emprego. É unha pequena sala onde tamén aí van a traballar os nosos becarios e o personal en prácticas que todos os anos temos por convenios con distintos centros de formación. E basicamente un pouco a distribución. Despois hai unha terceira planta onde está o arquivo xeral. Estas novas dependencias son unha cesión do Concello de Cambados. Este xoves, o presidente da Mancomunidade Gonzalo Durán e a alcaldesa de Cambados, Fátima Abal, asinaron o convenio que oficializa esta nova etapa da Mancomunidade. El esfuerzo hecho por el personal de la Mancomunidad, encabezado por el gerente, que llevan meses peleando porque esto estaba en un estado pues, que necesitaba mejoras. Y lo dicho, estas instalaciones que nacieron como sede comarcal, como sede da Fundación, pues así recuperan en parte, a parte de ser propiedad de Cambados, su destino original, que es el máis lógico. Entón, pois chegamos á conclusión de que había que facer ese traslado canto antes, porque a verdade é que a situación que estaban tendo ali pois, non era tampouco nin a máis idónea nin a máis aceitada. Así que, decidimos entre todos establecer este convenio que hoxe acabamos de firmar entre a Mancomunidade do Salnés e o Concello de Cambados para precisamente que as instalacións sexan máis cómodas e máis aceitadas e máis, sobre todo, máis adaptadas con condicións de adaptabilidade para todos. Despois de numerosos problemas detectados que favorecían a aparición de humidades e filtracións de augas e das obras que deron solución aos mesmos, a Mancomunidade ten unha nova sede á altura das súas circunstancias. Os traballos de mellora tiveron un custe que oscilou entre os 60.000 e os 70.000 euros e de agora en diante a entidade supramunicipal farase cargo dos gastos das instalacións.